Bueno, xa falaremos despois aí no debate, pero, bueno, esa idea da contaminación do pasado no presente explica moitas cousas, non? De decir, este negacionismo, esta manipulación do pasado no presente por certos grupos de poder, non só nas cicatrices da terra, senón no que é o contexto sociopolítico, parece unha idea brillante. Depois, bueno, o mapa ese que puseches da concentración de santos e santas en Europa indica claramente a nosa maneira de estar no mundo. Venme que nin pintado para a presentación que vou facer despois de Víctor. E depois, bueno, xa vistes nesta presentación pues, o privilexio que temos aquí na Pobra Brollón de ver o traballo de investigadores e investigadoras de primeirísimo nivel que están a presentar resultados de traballos de proxectos de longa duración. É dicir, hai congresos internacionais nos cais a xente non ten a posibilidade de ver estes resultados en primicia e aparte con esta capacidade de análise crítica. E isto témolo na Pobra Brollón. Ben, seguimos. Como vedes, a nosa perspectiva, bueno, que decidimos aquí o Comité Editorial Rebeca Lleu de darlle un enfoque transdisciplinar e ver como nos podemos achegar a esta zona do mundo pues, de distintas fontes, non? Entón, bueno, imos agora o que son as fontes documentais, as fontes da época medieval da mão de Víctor Rodríguez. Eu quero facer aquí tamén unha homenaxe pública á Universidade de Vigo, porque realmente a entidade a través do campus de Ourense que realmente debullou e desenvolveu os primeiros proxectos de investigación básica sobre a xénese e evolución da paisaxe da Ribeira Sacra, sobre todo, evidentemente, na zona ribeirá da parte de Ourense. Aí hai docentes de moita calidade como Bea Comendador, profesionais que se formaron ali como Víctor Rodríguez, Alberto Reboreda ou Xío Brogán, xente que comezou a excavar sitios tan paradigmáticos como pode ser o de Paradesila, a necrópole de San Víctor de Barsacova. E, bueno, pois temos aquí como esgremio representante desa escola tamén a Víctor, que eu teño escoitado en bastantes cursos. A verdade que é un placer, unha delicia, como xa comprobaredes. A ver se remata a súa tese de doutoramento, xa porque está nesa fase de mítica de finalización. E ele ten moitísima experiencia. Para nós, o seu traballo, por exemplo, na interpretación do que é a paisaxe, por exemplo, ou a ordenación territorial do Mosteiro de Monterramo, para nós foi unha clave fundamental para interpretar o que comentaba Cruz, non? Do tema dos conventos, que dependía directamente de Monterramo. Ten traballos importantísimos sobre a arqueoloxía do viño, neste sentido, ainda falábamos antes na Covida, ou sobre sitios emblemáticos, lugares de memoria como Santa Cristina de Ribas de Sil, non? Entón, bueno, sen máis preámbulo, deixo vos con il, que vos vai falar un pouco da paisaxe na documentación. Moitas gracias, Víctor. Moitas gracias a ti, Xurxo, gracias a Rebe, a Rebeca, a Blanco Rotea, a todos os organizadores e a todos os presentes, evidentemente, por estar aquí. Xurxo falaba precisamente desa interdisciplinaridade ou transdisciplinaridade da que eu propio, pese ao título da palestra, tamén vou intentar facer gala, porque evidentemente, aínda que eu teña traballado moito coa documentación, de facto a miña tese doutoral é pola vía documental, non pola arqueolóxica, eu son arqueólogo. E mas conciliar ambas vías de información non é contraposto, onde que ás veces parece que vivamos ou que sexan dous sectores que viven completamente de costa, senón que xa non son necesario, é imprescindible conciliar a información que se pode obter por unha e outra vía. Como antes de comezar incluso a avanzar na presentación, xa podedes ver aí dous elementos que van marcar en boa medida os eixos desta próxima media hora, intentarei axustar, que son o Mosteiro de Santa Cristina de Ribas de Sil e a necrópole de Barsacova, de San Víctor de Barsacova. Logo veremos que nin era San Víctor nin era de Barsacova, pero isto xa outras cousas que iremos desgranando. E que correcto. Aquí, nesta imaxe de Google Earth, en que o eixo fundamental no marco río Sil, podemos xa localizar ambos elementos. En dous espazos bastante diferenciados deste ámbito, pero que en realidade ten bastante máis que ver entre si do que a priori poden estar a suxerir as imaxes dos dous elementos históricos que seleccionei. Especialmente porque volvemos
a esa data clave que estamos a repetir unha e outra vez ao longo desta xornada. Para ambos lugares temos noticias arqueolóxicas e documentais que nos levan a ese horizonte do ano 900, de fins do século IX, inicios do século X. Outra vez volvemos a ese horizonte, insisto, de transformación social, económica, cultural que estamos a acompañar continuamente e que aquí imos ver testemuñado de novo. Ben, Santa Cristina de Ribas de Sil, o que hoxe en día podemos ver, posiblemente todos os aquí presentes coñezades o mosteiro, teñades unha referencia moi clara de como é, deriva, evidentemente, de períodos cronolóxicos bastante posteriores. O claustro é xa renascentista, logo a seguir a Reforma Observante, que rematou coa abadía Bieita, que foi desde o século XII, coa súa adhesión ao mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil. Ademais, o medio claustro que hoxe en día está á vista é o que se chegou a construir. Nunca se rematou, porque precisamente por un incendio Santo Estevo, as rendas que habían de estar derivadas para a construcción da estructura de Santa Cristina, dos monxes que ali vivisen administrando o patrimonio do que fora o couto de Santa Cristina, pois houve que derivalo para a reconstrucción tras o lume en Santo Estevo. Pero, aínda así, hai construccións anteriores. A igrexa, de que aquí podedes ver a foto en destaque, do interior, é románica, 1199, é a data que se atribúe para a súa consagración. Hai tamén algún elemento máis, o que víamos na portada da presentación, que precisamente o arco de acceso que daba paso ao espazo monástico románico. Pero, antes deste edificio románico, ten que haber unha realidade material de que a día de hoxe tamén é verdade que nunca se fixeron excavación neste lugar. Non temos ningunha evidencia da construcción prerrománica que ali houvese. Entón, aí temos que suplilo cunha serie de noticias documentais que nos levan, aí podedes ver esas evidencias, o século X con certeza, no 976 temos documentos xa claramente constatados, auténticos, sen ningún tipo de dúbida sobre a falsidade, pero hai tamén unha serie de elementos que nos levan máis atrás no tempo. O primeiro documento que se conserva a Santa Cristina é do ano 876. Ben, é certo que hai moitas dúbidas de se pode ser falso, tamén é certo que seguramente se xa falso paleográficamente, é dicir, que o documento non foi feito nese momento ou neses termos exactos, pero debe ter si correspondido a algo que é relativamente frecuente nesta documentación, sobre todo alto medieval, que é que nun momento posterior o que fixeron foi por escrito unha serie de acontecementos que eran reais, pero do que non tiñan constancia expresa. Entón foi unha maneira de falsificar o soporte, pero para deixar constancia dunha realidade de facto que sí que se recollía. E despois veremos a que afectan estes documentos do século IX, pero que nos falan precisamente da súa relación co medio, de como o medio condicionaba a Santa Cristina, como Santa Cristina condicionou o medio, a súa expansión, a súa economía. E esta expansión e esta economía terminaron por derivar na propia evolución do mosteiro, do que, como podedes ver na última línea, desde 1949 ten un couto, un territorio que lle era propio, sobre o que exercía a súa xurisdicción, pero que sabemos que, aínda que foi a primeira texto que temos de couto é dese ano de 1949, ese mismo documento fala dun couto anterior, do que non se conservaba o texto, que remitía a Afonso VII e que se fixo a averiguación de por onde ían os termos desde 1949 por entrevistas cos homes vos, o que chamaban os homes vos do lugar. E o couto é este. A realidade histórica tende a ser moi terca e o que vemos aí coloreado é literalmente o actual concello de Parada de Sil. Hai unha continuidade neses marcos xeográficos, pero ao mesmo tempo vedes aí que está coloreado de dúas maneiras completamente distintas. E vedes tamén toda esa serie de textos que van rodeando o espazo do couto, que son os marcos, non sei se dá paralelo, pero bueno, son os marcos, os puntos de referencia que van delimitando o espazo atribuído ao couto de Santa Cristina. Aquí xa chama a atención un primeiro detalle. É perfectamente
milimétrico, moi ben desgranado na parte occidental, toda unha serie de elementos xeográficos, moi minucioso, e de repente pasa desde o río de Adrada hasta onde o río Mao desemboca no Sil. Xa, sin dicir máis. Hai un contraste moi manifesto. E isto ten a súa correspondencia, avanzado o tempo, catastro de Ensenada. Todas as localidades que corresponden a Santa Cristina están só nun lado desa realidade. Toda a parte oriental é outra realidade completamente distinta. Adianto-vos que pertence ao mosteiro de Monte de Ramo, por varias formas de incorporación que despois veremos, pero que xa aquí queda posto de manifesto. O curioso é que ese couto de 1249, que aparecía nunha carta de privilexio real de 1249, collía ese territorio de Monte de Ramo, foi reiteradamente confirmado polos seguintes reis en que Monte de Ramo en principio dixera nada, pero en realidad era de Monte de Ramo. Non me preguntedes o porqué, non teño resposta para iso, pero hai esa dualidade de señoríos correspondendo en realidade sempre a Monte de Ramo. Unha das eivas que ten traballar só con documentación é que ás veces a documentación ten moitas lagoas, de todo tipo, temporais, porque non se conservan, ou porque se perderon, polo motivo que fose, ou simplemente porque nunca se chegaron a redactar documentos porque, por unha economía de recursos, se consideraba que non era necesario. Hoxe en día deixamos constancia de todo canto facemos na nosa vida, desde o ticket do supermercado, o do parking, a factura da luz, o do pantalón que compramos outro día, e, por suposto, toda a xente que colga toda a súa vida nas redes sociais. Pero, evidentemente, estamos nun momento en que escribir era moi caro, moi laborioso e moi dispendioso. Entón, tendíase a deixar por escrito o que era verdadeiramente necesario. O que se daba por suposto, o día a día, rexía de outra maneira. Era un dereito consuetudinario que toda a xente que estaba, todas as partes que estaban involucradas nun determinado acto legal, ou por exemplo, neste caso, no Mosteiro de Santa Cristina, os foros que recibían os arrendatarios deses foros, non sempre se puñan por escrito. Os correspondentes ao couto de Santa Cristina rexíase por un dereito consuetudinario. Sabían exactamente cales eran as condicións en que se arrendaban e cales eran as condicións, por tanto, que debían facer os pagos e as obrigas a que se suxeitaban. E iso vémolo no seguinte mapa. Esta é a relación de posesións que temos de Santa Cristina. O couto, recordade que isto. Non hai nin a primeira. Evidentemente, non quer dicir que non teña propiedades. Simplemente que non as recollía porque non as consideraba necesario facer. E todas as que temos, ou prácticamente todas as que temos, están precisamente no lado de Lugo. E aquí reengancho coa introducción, con aqueles documentos altomedievais dos que se sospeita da súa autenticidade, pero que están a transmitir unha información que é perfectamente real. A expansión do Mosteiro de Santa Cristina sempre foi na busca de terras especialmente hábiles para determinados cultivos ao norte do Sil, na vertente lucense, e é o que reflicten eses documentos. Esas primeiras cesións, esos primeiros grandes doazos que recibía o mosteiro. E a xestión de todas estas propiedades facíanse desde unha serie de instalacións tanto de xestión, de administración como de recollida de rendas e de tratamento desas rendas, que eran os celeiros e, sobre todo, as granxas. Celeiro máis como punto de almacenaxe, de recollida de almacenaxe dos bens, as granxas máis como centro de xestión de amplo espectro. Aquí aparecen dúas no lado auriense, pero que están referidas en toda a documentación de Santa Cristina únicamente no século XV, nun documento en que un emisario do bispo visita para ver como estaba a conservación das propiedades do mosteiro, por certo, moi mal, rematadamente mal, xa ao borde da ruína, pero é o único momento en que se mencionan. Todo o resto aparecen no lado de Lugo, en Sober e incluso en Chavaga, en Monforte. E destaca a presencia destas dos granxas, a de Seabrega, que ten máis importancia nos primeiros momentos, hasta o século XII, inicios do XIII, e despois é substituída pola que será a principal, que é esta de Usille, na parroquia de Gundimos. Claro, a comunicación directa entre Santa Cristina e esa ribeira norte non existe.
Aínda a día de hoxe, o río Sil non é fácil de cruzar. Desde os Peares ata Castro Caldelas non hai maneira de cruzalo hasta a presa, non está a presa de San Pedro, pero desde a altura dos Peares, digamos, ata Castro Caldelas non hai outro paso habilitado. Evidentemente, neste momento, menos aínda. É un factor de relevo que está a condicionar claramente ese contacto entre ambas marxes e que tiñan que suplir polo único medio que tiñan a disposición, que era as barcas. O paso fluvial. Aquí está Santa Cristina, recordemos, e no entorno había 3 posibles puntos que podían ser de interese. Por unha parte, Xabrega, pero que basicamente saía do embarcador do actual catamarán de Santo Estevo, por tanto, dominio do mosteiro de Santo Estevo. Por outra parte, o porto de Sacar de Bois, no que vimos que era dominio, aínda que formalmente de Santa Cristina, documentalmente de Santa Cristina, en realidade de Monte de Ramo, e un terceiro, que por lógica era o fundamental para Santa Cristina, que está aquí, entre Rabacallos e Portabrosmos. Xa o nome indica moi ben de que estamos a falar. Aquí, máis en detalle, podemos ver precisamente toda a valgada, os dous vales enfrentados, esas dúas corgas enfrentadas que desembocan no Sil, que permiten este paso, Rabacallos, no lado de Parada de Sil, e esta aldeiña de aquí, Portabrosmos, enfrente en Lugo. É que aquí neste mapa podemos ver tamén algún elemento de interese. O couto de Santa Cristina, aproximadamente, porque recordad que aquí non estaba delimitado, todo isto estaba dentro de ese amplio couto que en realidad non lle correspondía, debía vir aproximadamente por aquí, porque únicamente a aldea de Rabacallos, de toda a parroquia de Chandrexa, neste lado, só Rabacallos formaba parte do couto de Santa Cristina. A parroquia de Chandrexa, que está aquí xusto debaixo, onde pon cemiterio, xa non formaba parte dela. Aquí estaría o porto, e aquí temos un dato moi curioso. Castelo medieval do Gurugú. Na documentación non se fala, na de Santa Cristina, na de Monte de Ramo, non se fala de ningún castelo na zona. Só nun caso, xa a altura de 1406 exactamente, hai a sentencia sobre un pleito que o abade de Santa Cristina facía sobre Alonso Díaz de Cadórniga, persoa moi coñecida na historia de Ourense no momento, porque debía ser un demo de Tasmania que todo o axitaba, é que neste caso concreto poseía unha casa forte nas inmediacións do couto de Santa Cristina, fora do couto, en propiedades de Santa Cristina, sin autorización do abade para construíla, que fora construída por un antepasado seu, ainda vinculado á casa de Sanabria. Pois ben, este asentamento medieval non hai outra referencia, non se escavou, teño moitas ganas de meterlle as gadoupas, tamén é verdade, espero poder facelo en breve, pero polo momento si aparece algunha cerámica en superficie, mundo tardo medieval, ademais, a única referencia que temos é esa, desa casa forte. Que a casa forte estea inmediatamente ao lado do couto xa é unha maneira de marcar poder. Pero fixademos ademais onde está controlando o acceso a un recurso fundamental para Santa Cristina, que era o paso cara ao outro lado do río. Por tanto, un lugar estratégicamente disposto. Bueno, a sentencia neste caso caeu favorable a Santa Cristina, pero queda aquí constancia dese asentamento baixo medieval que algún día espero poder contar bastante máis. Esta outra perspectiva de imaxes de Google Earth, cos dous laterais, os dous portos enfrontados. E aquí xa unha visión precisamente desa parte oriental do actual concello de Parada de Sil, que vimos que pertencía a Monte de Ramo. Como referencia, ese é o porto, e neste couto de Monte de Ramo, as parroquias de Chandrexa, de Sacar de Bois, de Pradomao e de Forcas, podemos ver algo do que non teño falado moito ata o momento, podría ser obxecto de outra conferencia, en efecto foi obxecto de outra conferencia que Xurxo escoitou, que é precisamente a distribución espacial dos distintos cultivos, a procura dos mosteiros, dos recursos de autoabastecemento, a medida que avanza a Idade Media, a monetarización e comercialización, tamén de busca de remanentes que poder dispor nos mercados, caso de Castro Caldelas, de Monforte, e como especialmente os mosteiros, falo dos mosteiros sempre como grandes
tenedores, grandes detentadores do territorio neste momento, pero podría ser calquera tipo de propietario, por suposto. Hai aínda propietarios individuais neste momento, non é que os mosteiros sexan os grandes propietarios. Pois ben, neste caso, o mosteiro de Monte de Ramo, nesta que foi a súa zona de expansión natural cara a Ribeira, o que procura é esa amplitude de cultivos. Claro, Monte de Ramo, o mosteiro de Santa María de Monte de Ramo está prácticamente a 1000 metros de altura. É moi bo para centeo, moi bo para pastos, pero desde logo outros cultivos, e sobre todo o viño, ali é impensable, nin siquiera nos máximos climáticos que puidese habelo, e desde logo de calidade. Entón, é esta zona da Ribeira, do Sil, este couto de Chandrexa, polo que expandiu os seus dominios. Aquí, os cultivos principais, as rendas principais, pagábanse indicativo do que se cultivaba en castaña e, sobre todo, en viño. Non só. Hai mencións a outras cousas moi curiosas que tamén nos están a falar das condicións climáticas de aquí e que só teño localizado na zona auriense-lucense, noutro punto máis, que é a zona de Carballedo, dos mosteiros de Chouzán e de San Xoán da Cova, que é o sirgo. Eu teño que recoñecer que non sabía o que era o sirgo. No seu momento pensei que sería pois como o orxo, por exemplo, que é un tipo de cebada, un tipo de gramínea, que xa prácticamente extinto, non se cultiva, e pensei que o sirgo sería algo similar. Ata que me picou a curiosidade porque vi que tamén aforaban moreiras, porque aforaban silvas. O sirgo é o verme de seda, o gusano de seda. Tanto, había unha pequena explotación, non podemos decir industrial de ningún tipo, pero tamén desa actividade. Por tanto, unha zona cun medio natural, un medio climático moi específico que permitían esa diversidade de cultivos e de aproveitamento de cultivos. E dentro desta mesma zona falta un único sector, que que podedes ver aquí nesta esquina da imaxe, que é verdadeiramente complexo da maneira que está estructurada, da maneira que está organizada xeográfica e administrativamente. Aquí podedes ver a imaxe desde o norte cara ao sur, precisamente o río Mao, que é o que divide actualmente os concellos de Parada de Sil e a Teixeira, e que foi un eixo vertebrador desta comarca, unha vía natural de comunicación, e que, bueno, aparte de ser unha imaxe preciosa, incluso algo tan básico como Google Earth, pois está a ser o lugar en que se estableceu unha comunidade moi curiosa de mosteiros que veñen marcar a historia e a conformación desta zona. Aí, nese círculo que marco. Son os 4 monasteriolos, 4 mosteiriños de Ribas de Sil, cambio de tema, cambio de fondo tamén, que son os 4 que aí se poden ver. Todos eles teñen en común, ao igual que Santa Cristina, nacer neses albores do século X, alrededor do ano 900, tal vez un pouquiño máis atrás, por unha evidencia arqueolóxica que temos como mínimo nun deles, e que se sabe que estaban vinculados entre sí. Non temos exactamente unha configuración clara, non coñecemos a configuración clara de cal era o vínculo que existía, se había unha especie de xerarquía, pero estaban vinculados non só porque estaban moi preto, nun par de kilómetros cadrados os 4 mosteiros, sino porque hai vínculos expresos documentais entre algúns deles, como despois veremos. O San Lourenzo é o primeiro de que pasou a outras mans. Hai que considerar que alrededor de 1100 nas reformas religiosas do momento, a reforma gregoriana, a reforma benedictina, que afectaron a religiosidade, a vivencia da religiosidade, tanto na igrexa secular como na igrexa regular, xa non existían, serían mosteiros moi pequeniños, moi empobrecidos e que non sobreviviron a estas reformas. O San Lourenzo é o primeiro que cambia de mans. Neste caso, dóase por parte do rei a un particular que, a súa vez, termina por cedelo á Orde de San Xoán de Xerusalén. Foi, no seu momento, unha bailía propia, despois terminou por depender da encomenda de Quiroga, vía Cristosende, que é a aldea que está aquí xusto do outro lado, e o que explica estas imaxes que aquí podemos ver. Esta é unha casa, unha ruína dunha casa na aldea de San Lourenzo, que, bueno, evidentemente ten moitos elementos reaproveitados, a casa non era así, non son pezas orixinais da casa, porque destaca, por exemplo, este escudo. É unha variante do escudo dos Quiroga, ca árbore co cepellón, e que se chama a Casa do Cárcere.
Hai moitas aldeas e moitos lugares que teñen casa do cárcere, pero neste caso ten unha certa base de realidade porque tivo xurisdicción de seu, a aldea do San Lourenzo, que a máis era literalmente a aldea. No catastro non sei nada din que só cultivaban berzas no couto, porque como era só o circuito da aldea, calquera outra terra de cultivo estaba xa fora da xurisdicción. Pero esta sería o lugar desde que a encomenda administrase xustiza, como lle correspondía por dereitos, ou no que recibise as rendas, ou calquera tipo de acto xurisdiccional ou de xestión que puidese acometer. Un segundo mosteiriño é este de Santo Adrao. Santo Adrao, ao final, terminou por ser especialmente relevante na historia medieval e moderna da comarca, porque pasou a maus do mosteiro de Monte de Ramo, que xa poseía todo o resto desta parte baixa do Concello de Parada, do couto de Chandrexa, de Ribeira, e precisamente erixiuse como granxa, como lugar desde que centralizaba toda a xestión destes bens. Aquí podes ver como este edificio conserva unha serie de elementos reutilizados, esta venta xeminada, unha serie de canzorros que ainda da construcción medieval, ou xa unha casa particular. E neste si temos un documento que o vincula, ademais, con este outro, con San Miguel, que era a casa feminina. Destes 4, San Miguel sabemos que era a casa feminina. E sabémolo por un documento que, curiosamente, aparece no tombo de Celanova. É curioso, onde a veces a documentación pode aparecer, porque fala dunha familia da que un pai e unha filla entran a profesar. O pai en San Adrao, a filla en San Miguel. Pero o pai dis que, o documento é moi curioso porque di que ferido polas frechas do diablo, do demo, abandona o mundo e volve aos pecados, abandona o mosteiro e volve aos pecados do mundo, e ten que pagar en compensación unha serie de rendas que distribúen en 3 partes. Unha para Santo Adrao, outra para San Miguel e outra para o mosteiro de Celanova, para San Rosendo. E por iso se coñece esta vinculación expresa e esta condición do San Miguel como casa feminina. Do San Miguel apenas queda nada, é unha ruína dunha aldea, pero aínda hai algunha construcción en pé, xa se ve que aínda con certa entidade, son muros bastante sólidos, e en concreto esta construcción os veciños da zona do San Lourenzo identifícano como unha capela. E aquí din, ademais, que apareceron tumbas antropomorfas, como as da necrópole de Barxacova, e por tanto tería unha entidade religiosa bastante significativa. E por último, o último dos mosteiros, dos 4 mosteiros, o lógico sería que fose o San Víctor. Non, San Cibrao. San Cibrao, o mosteiro de San Cibrao de Ribas de Sil. Ben, é certo que aquí sí que temos que recorrer a documentación, os textos, as referencias que nos dan de tipo xeográfico permiten situalo perfectamente. Está baixo o Monte Penso, está augas arriba do San Lourenzo, que a súa vez delimita igualmente co Santo Adrao. Hai un pleito curioso entre o administrador de San Lourenzo e o crego de San Cibrao, en que teñen un litixio pola auga, que dis que o crego de San Cibrao se apropiaba do San Lourenzo. A auga de San Lourenzo, aínda a día de hoxe, vende aquí arriba, por tanto, tiña que estar moi preto, na mesma vertente. E xa tempo despois, este San Salvador, que posiblemente sexa tamén un dos elementos desta unidade religiosa, tal vez a modo de eremitorio, máis afastado do resto dos conxuntos, actúa, ao igual que o San Cibrao, como límites do foro dun souto xa nese ano de 1563. Por lo tanto, a identificación xeográfica témola clara, e coincide co punto que articula ademais esta serie de propiedades que aquí podedes ver que son as que poseía a igrexa, despois foi a igrexa herdeira daquel primeiro mosteiro, a igrexa de San Cibrao da Pena. Por tanto, onde nos queda o San Víctor? Si temos ese San Cibrao no lugar que ocupa actualmente o nome de San Víctor. O topónimo, o nome de San Víctor aparece únicamente na documentación moderna tardía, no catastro de Ensenada. Antes diso non temos ningunha referencia directa. Nesta fonte fiscal, a parte do interrogatorio xeral, que é o máis coñecido, hai logo libros adicionais que desglosan
pormenorizadamente cada propiedade, cada un dos bens que poseía cada residente, neste caso cada leigo da parroquia. Hai outro equivalente para os clérigos, para os religiosos, e é precisamente nese desglose de propiedades onde nos aparece esta mención. Un individuo da parroquia de Sacar de Bois poseía ou traballaba un monte en San Víctor que limitaba ao mediodía ca capela de San Vitorio. En realidade, os veciños da zona non lle chaman o San Víctor, senón o San Vitor. Por tanto, ainda máis coincide con este nome do San Victorio. É a primeira e prácticamente última referencia que temos documentalmente a San Víctor como tal. Vimos que San Cibrao da Pena foi parroquia. Neste caso, o que temos é unha capela. Fálase da capela do San Vitor. Dependente, non tiña entidade en sí mesma, senón que dependía da freguesía de Sacar de Bois e, polo tanto, de maneira indirecta, de Monte de Ramo, que era que tiña dereitos de presentación sobre esta. E as últimas referencias que temos falan tamén do fin do derradeiro intre en que se conservaba unha construcción neste lugar. Que nese artigo de Arias Sanjurjo, un viaje por la Ribera Sagrada, publicado no Boletín da Comisión de Monumentos de Ourense en 1914, dá esta cita de un anciano que nos seus tempos mozos tiña participado en demoler o pouco que quedaba da ruína daquela capela. Claro, en 1914 un ancián podía ser ancián bastante máis novo do que hoxe consideramos un ancián, pero ainda estaríamos a falar que en 1860, 1870 como máximo se demoleu o que xa era unha ruína sen maior vinculación para a comunidade. E, polo tanto, en resume, temos un nome, San Víctor, sin realidade histórica vinculada, e temos un elemento histórico patrimonial arqueolóxico de primeirísima orde, como é a necrópole, sen un nome. E aquí reconstrúo, en certa medida, esa imbricación entre ambas posibilidades. O que nos foi dando os traballos arqueolóxicos, que, por certo, adianto que están prestes a aparecer publicados, finalmente, presentámoslos no congreso no Porto, no 2017, e as actas dese congreso van ser publicadas en breve, a parte arqueolóxica polo meu colega Eduardo Breogán Nieto, e a parte de tradición oral e documentos escritos por min mesmo. E xunto a esta realidade arqueolóxica, o que sabemos pola vía da documentación. Dixemos que o San Cibrao está documentado neste abano entre o século X, finais do século XI, que coincide en boa medida cos datos que temos da necrópole. Temos uns últimos intres xa por os materiais que apareceron, non van máis alá do século XI, como moitísimo inicios do XII, podemos remontala máis atrás polos propios restos óseos que nos apareceron. Temos un individuo que apareceu nunha tumba moi diferente do resto, porque é a única que estaba dentro da capela, datado no ano 960, máis menos 30, por danos unha datación da segunda metade do século X, e temos, como dixen, un elemento arqueolóxico que nos permite falar incluso da orixe, que non recollín aquí no cadro por erro meu, desculpa, que é un foso para fundir as campás, que está a marcar, polo tanto, un elemento, case un fito fundacional da erección dese lugar santo, desa capela, desa igrexa vinculada ao mosteiriño, que nos deu unha datación nos últimos anos do século IX. Por lo tanto, movémonos sempre nese horizonte. Ben, en 1170 o mosteiro de San Cibrao xa non era tal, xa estaba valeiro de comunidade, anéxase a Monte de Ramo, cunha serie de polémicas, e convírtese na parroquia do San Cibrao da Pena, a que se vinculaban aquela serie de aldeas que vimos nun dos mapas anteriores. Dos parroquianos que asistisen a misa no lugar, as ceremonias no lugar, derivarán a serie de materiais pleno e baixo medievais que ali se localizaron, xunto cos do propio
crego o reitor que ali vivise, que tería ali a súa residencia, apareceron materiais de uso cotidiano. A parte dos vinculados ás tumbas, había cerámicas de cociña, con feluxe, con unha serie de elementos da vida cotiá que non fan parte dun entorno funerario, pero que siguen sendo medievais. En 1449 é a última referencia que temos á parroquia do San Cibrao da Pena. A partir de aí desaparece, anéxase a de Sacar de Bois, e tamén, simultaneamente, nese período, deixa de haber culto no lugar, polo menos un culto sistemático, aparecen nese momento as últimas evidencias arqueolóxicas datables, que son moedas. Ademais, moedas nunha inmensa maioría portuguesas, pero datadas neses últimos anos do 14 e inicios do 15. E o deterioro debe ter sido moi rápido por esta referencia de 1570, nun deses foros que dicía, en que aparece arrendados unha serie de soutos, en que o San Cibrao aparece como límite territorial deles. Dice que o edificio estaba en pé, pero establecen unha serie de obrigas, que a persoa que teña ali esa propiedade que non meta o gando dentro da capela. Se a capela estivera en uso, con culto, sería algo que non faría falta decidir, de expresar. Polo tanto, dá a entender que era un edificio ainda conservado, pero xa completamente desacralizado, ou polo menos en vía de estar. A partir de aquí desaparecen completamente as referencias e damos un salto de prácticamente 200 anos ata que nos aparece xa a falar neste mesmo lugar ca capela do San Vítor, ou do San Víctor. Finalmente, coa destrucción da ruína. E aquí, por tanto, penso que se pode dar por certificado con esta serie de datos documentais, os datos arqueolóxicos e as referencias geográficas que temos, esa identidade, esa sucesión entre San Cibrao, mosteiro, San Cibrao da Pena, igrexa, finalmente capela, e a recuperación da capela como San Víctor. Por tanto, a necrópole, en realidade, sería a necrópole do mosteiro de San Cibrao. Enterraríanse ali, e de imaginar os vasalos, os fiéis, que estivese máis a obediencia dese mosteiro, daquelas aldeas que dependían do mosteiro. Nunca se planteou, desde logo, que estiveramos ante unha necrópole de ermitáns. Estamos a falar de 55 tumbas conservadas, evidencias de varias máis, con indicios máis que evidentes de reutilización. Apareceron osarios, apareceron varios elementos que nos falan de que as tumbas non foron utilizadas unha vez, sino que foron 2, 3, 4 veces, non sabemos cantas, pero sucesivamente ao largo do tempo. E quero rematar con este último aspecto que nos está a falar, xa saltando o marco xeográfico proposto, que era a Idade Media, de como continuamos a construir a paisaxe, casi máis podemos decir, a destruir a paisaxe nos tempos que nos tocaron vivir, pero tamén a construir unha identidade cultural. E é precisamente con esa continuidade do culto a San Víctor. O San Víctor está aquí, prácticamente na desembocadura do Mao sobre o Sil, e agora o único lugar en toda a contorna onde se rinde culto a San Víctor está tan longe como aquí. No mosteiro, na igrexa de San Xoán de Monte de Ramo, onde estivo primeiramente asentado o mosteiro de Monte de Ramo, desde que se refundase como casa cisterciense de Santa María, pois aínda máis augas arriba. O propio nome, ademais, está a explicarnos o que estamos a falar. San Xoán de Xoán e Vello, é unha redundancia completa. San Xoán de San Xoán Vello. Que despois quedou como granxa do mosteiro, e que abre precisamente o punto onde o río Mao empeza a encañonarse e controla, digamos, toda esta baixada natural, este camiño, esta vía de comunicación natural que marca o propio río. Ademais, desde o punto de vista histórico, cun recorrido larguísimo. Aquí, cando se construiu a Canle Vella para a central hidroeléctrica de 1914, que se chama a Fábrica da Luz, a altura de por aquí apareceu a espada de bronce de Forcas. Tanto, estamos a falar de un lugar de tránsito durante milenios. Pois ben, este eixo que marca norte-sur o río Mao ven unir tamén estes dous puntos de culto a San Víctor. O que tivo durante a idade moderna e o que o ten na idade contemporánea e nos nosos días. O San Víctor é unha advocación, desde logo, moi pouco frecuente en Galicia. Non hai moitos casos máis, desde logo, na zona ouriense. E, ao mesmo tempo, o seu culto ten que ser relativamente recente porque, como ademais o nome por duplicado fai saber,
o padroeiro é San Xoán de San Xoán Vello. E con ese elemento que marco ao final, con esa referencia que dou ao final, ábrese pois, unha visión etnográfica moi curiosa deste asunto. A festa do 29 de agosto o que se ofrece ao San Víctor, que din que ten propiedades milagreiras para mal de espalda, tamén mal de vintimadores, por outra parte, é o primeiro cacho, o primeiro racimo de uvas maduras. Volvemos ao que antes falábamos, no dominio ambiental, no dominio das condicións climáticas de Monte de Ramo, o viñedo é un cultivo absolutamente inexistente. De onde procede o viño que teñen aquí nesta zona? Precisamente deses dominios da parte inferior, e ainda hoxe en día continúan a cultivalo. Naquel lugar que falábamos do San Miguel, a xente que traballa esas viñas non é xente da zona de Parada de Sil, sino xente de Monte de Ramo, que foron aforando aquelas viñas históricamente, durante o proceso de desamortización compraron aquelas viñas e ainda hoxe as continúan a traballar. Entón, hai ese vínculo moi manifesto entre ambos espacios vinculados a partir desta realidade histórica e desta realidade cultural e cultural que aquí podemos ver. Pasei moi por riba de moitos aspectos, non só deste ámbito do viño, senón tamén de toda a apropiación simbólica da paisaxe desta construcción mental do territorio. Hai toda unha serie de lendas que aínda perviven sobre quen se enterraba nesta necrópole do San Víctor, por que se deixou de enterrar aí, como en certa medida estaría invadindo o que Xurxo nos falará agora, desa construcción simbólica da paisaxe e da cultura. Pois posiblemente, se así o desexades, poderemos falar máis disto no turno de preguntas, e pola miña parte, pois só queda dar as grazas pola vosa atención.